As conselleiras en funcións de Política Social e de Medio Ambiente achegábanse esta mañá ata o illote de Sálvora para visitar o campo de voluntariado que está a desenvolver a Asociación Amicos e organizado ao abeiro da campaña de verán da Xunta. A principal novidade da iniciativa é que é a primeira vez que a Xunta desenvolve un campo de voluntariado cunha entidade de atención a persoas con discapacidade. Fabiola García e Ángeles Vázquez destacaron precisamente a importancia desta actividade, na que, ademais dun importante componente social e inclusivo, se contribúe a protexer un espazo natural. O cuidado do noso patrimonio pois é traballo de todos, traballo da administración, pero sobre todo traballo de xente como as mozas que hoxe nos acompañan con programas da Consellería de Fabiola neste caso, que ao longo de todo o ano o voluntariado está non só en Sálvora, senón nos parques naturais e no resto das illas. Hoxe o que queremos con esta visita é darlle as gracias a todos os mozos e mozas e tamén ás familias por confiar un ano máis nos campamentos que organiza a Xunta de Galicia. Queremos darlle as gracias, como non podía ser de outra forma, aos voluntarios, a eses milleiros de mozos e mozas que forman parte xa da Xunta de Galicia por realizando distintas actividades, axudando tamén a moitas persoas maiores tamén en estes duros meses de confinamento, e darlle as gracias a todas as entidades da discapacidade por facer unha labor impecable e acompañando permanentemente a administración para poder axudar e motivar as persoas con discapacidade. O campo de voluntariado lévase a cabo coas medidas que recolle o protocolo de actuación para previr a COVID-19, que os voluntarios deben cumprir escrupulosamente. Durante esta campaña estival, a Xunta ofertará un total de 6.872 prazas en campamentos, campos de voluntariado e outras actividades. Na comarca do Barbanza, a maiores desta, desenvolveránse tamén un campamento en Portodosón, de temática náutica e de aventura, outro en Boiro centrado no teatro e a multiaventura, e un campo de voluntariado en Ribeira, no que os participantes coñecerán e axudarán a preservar o complexo das dunas de Corrubedo.